As propostas culturais volven con forza esta fin de semana na comarca. Non faltarán o teatro, a música e os contacontos, ademais do punto final do San Roquiño de Esta fin de semana haberá unha ampla bano de actividades culturais na contorna. Mañá o edificio do Casino de Noia albergará un contacontos pensado para enos de 4 a 7 anos. Terá lugar na planta baixa do Casino a 6 da tarde, e estará partido por Xaxoto, que contará anécdotas do seu pasado para aprender sobre a reciclaxe. Para poder asistir, é preciso anotarse chamando 699 30 14 699301481. A Casa da Cultura de Boiro contará mañá a partir das 6 da tarde cos obradoiros da Rolos. Trátase dun espectáculo para bebés de entre 3 e 36 meses que serán ofrecidos por Gloria Mosquera e Diego Maceiras. Na Pobra do Carameñal inauguraráse mañá a Escola de Música Municipal. O acto de apertura transcorrerá a partir das 8 da tarde na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. Nas clases impartirase información instrumental individual, linguaxe musical e formación musical para persoas adultas. As aulas arrancarán o vindeiro día 3 e rematarán o 1 de xullo. O sábado, o Auditorio de Rianxo acollerá unha sesión de teatro infantil. Sobre o escenario, amosarase a obra Riz Ras a cargo de Baobab Teatro, un espectáculo musical que dará comezo a 6 da tarde. O domingo será a quenda da música xa que se inaugura o quinto ciclo de novos intérpretes co concerto da agrupación de Ixexofón Cuatret. A actuación comezará ás 12 media e terá lugar na sala Arcos Moldes do Auditorio Rianxeiro. Mañá será o derradeiro día do San Roquiño de Tallara. Será a última xornada da festa na que se honrará a Nosa Señora de Fátima. O son do pote fará o seu percorrido de despedida destas de celebracións na que tamén porá o tom musical a Orquestra Alianza na sesión Bermú. Pola noite tamén estará presente na verbena na que acompañará a Orquestra Triunfo.